Vamos a empezar. Bueno, venga, estamos xa. Boa tarde a todos e a todas. O primeiro, darlles as gracias personalmente por aceptar o cambio de día nas comisións. Bueno, era unha cuestión que me afectaba a mí personalmente, quero lle dar as gracias personalmente a todos por aceptar o cambio. Entonces vamos a iniciar o desenvolvemento do orden do día das comisións previstas para o orden do día, como sempre, conforme o orde establecido, que a primeira é a Comisión Informativa da Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. E no seu orden do día, como sempre tamén, o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior, a 19 de xuño do 25, que entendo que se non hai alegacións a damos por aprobada. E o segundo punto do orden do día é a renuncia de don Laurentino Alonso Araújo con cargo de deputado provincial. Aí ten unha palabra, Patria, non sei aquí como... Bueno, boa tarde, gracias presidente. Bueno, aquí temos a Laurentino, que recibimos, pois, neste caso a renuncia da acta de deputado. Bueno, por a nosa parte, pois, nada, desearlle moita sorte, que, bueno, dá gusto poder debatir sempre con educación, inda que haxa intercambio de pareceres, pois facelo sempre de maneira constructiva. Bueno, que teñades moita sorte, bueno, darlle a benvida, pois que supoño que no seguinte pleno, pois tomará posesión a persoa que toca, que lle correspondería sin unha xunta electoral, que é Xerezade. Bueno, supoño que xa nos darás ti as túas palabras, porque quen é máis afectado que a ti, pois eres ti, non, lóxicamente, dende logo que é así, pero por a nosa parte, pois nada, desearche moitísima sorte, supoño que o presidente tamén se dedicará unhas palabras, e que, bueno, a política constructiva de poder dialogar é a que debe primar sempre nas institucións. Nada máis e gracias. Sí, porque el dirá o siguiente. Bueno, no caso de Elvira, máis ou menos é o mismo, que pasa que non está aquí para poder dirixirnos directamente a ela, pero bueno, no pleno por xa faremos o mismo. Podes facer eso, política constructiva con educación e sempre pensando pois no benestar da ciudadanía, que é o que temos que facer. E, bueno, neste caso, darlle a benvida cando corresponda pois ao alcalde de Barbadás. A Xerezade eu non o conozco, pero o alcalde de Barbadás, sí. Bueno, pois que son así as facetas, non, na política, que non nada é eterno, bueno, supoño que son decisións que tomades a nivel partido, e xa explicará no seu caso, ou non sei agora se Álvaro Vilna como voceiro ou ela no pleno, pero bueno, eso, de nos darvos as grazas pola parte que nos corresponde como grupo, e como voceira, pois tamén, pois que sempre houbo entendemento, inda que a veces non chegáramos a acordo, sempre foi con educación, e iso é o importante en política, poder falar con educación, inda que despois non haxa entendemento, porque cada un ten a súa maneira de pensar. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Turno para os diferentes partidos. Democracia Oresana? Non, nada. Bloque, Benega. No, a ver, simplemente recoñecerlle que aos neófitos que entramos por primeira vez en estas lides con Laurentino aprendemos que había que ser rigurosos e vir documentados para poder debater con el, non contra el nunca, sino con el. Nada, pois desexarche o mellor tanto a ti como ás persoas que entran e, por suposto, tamén a Elvira, que vaya moi ben, nada máis. Sí, por suposto. Gracias, presidente. Bueno, gracias a todos polas vosas verbas. Foi un placer 6 anos aquí, pasaron moi rápido. Eu creo que tratei de facer o que mellor sei. Tratei de facer tamén da mellor maneira que o sei facer, con educación, con respeto e todo eso. E, bueno, creo que marcho satisfeito da miña labor. Creo que algo penso que poden aportar. Ese era o que se trataba. Bueno, falo no meu nombre, Elvira non está. Imagino que no pleno teremos un minuciño para podernos despedir máis oficialmente, así que tampouco me vou a... Gracias, presidente. Non agotaremos o turno de intervención. Nada, pois eso, no pleno, pois eu creo que xa diremos unhas palabras cada un de nós. E, bueno, hai un doble sentimento aquí ahora mismo, non? Por un lado, de cumplir con un pacto que tiñamos, porque isto non era máis que un pacto que tiñamos xa desde fai 2 anos, non é de agora,
de cando se constituiu esta institución fai no 2023, xa estaba ese pacto, polo tanto os pactos son para cumplir e nada máis. Gracias e todos sabedes onde estou. Gracias. Pois eu tamén non farei no pleno, pero vaya por adiante o que decían os compañeros, o meu respeto persoal, o meu profundo respeto persoal por os dous. Bueno, neste caso que estás aquí, pois a verdade é que é un placer discrepar ou chegar a acordos, pero desde logo sempre do respeto persoal, que é o que máis valoro e bueno, en fin, sempre se foi de cara nas cousas e iso é moi importante porque ao final do diálogo e de ir de cara chegan os acordos e por lo tanto pois eu desexo, evidentemente o resto son decisións de partido, decisións persoais que todo o mundo temos que xestionar o mellor que podemos entre os partidos, pero dende logo creo que deixa Elvira, en este caso que o que estás aquí, por lo menos eu tamén digo como puga, a veces viñas un pouco tal, pero pois carajo, para debatir con ele hai que ter datos. Así que un profundo respeto persoal e tamén un respeto político moi importante para a túa trayectoria. O sea que, en fin, moitas gracias. Vale, temos dado a cuenta das dúas e de aquí, non sei, mocións de urxencia non hai, e rogo se pregunta se hai. Sí. Sí, eu teño unha, entendo que encaixa nesta comisión, eso que eu despístome bastante nas comisións. E ao respecto do edificio que é da Diputación Provincial que está na rúa, do que no seu día se barallara a posibilidade de facer ali o centro, bueno, administrativo da comarca, non? Está na rúa Benito Fernández número 1, na esquina coa Rúa do Progreso. Mándame concretamente a alcaldesa, non? Que xa está avalado, está nunha situación incluso de un estado de abandono que creo que van a remitir informe por o que me comentaba mañá mesmo, nunha situación de perigosidade moi grande por derrubo, non? Xa van dar no informe a información co cal habería que proceder de algún xeito para telo en conta, non vai a ser que cause unha desgracia. Sí, vamos a ver, agora mesmo non conozco, o sea, non sei os últimos detalles, eu sei que xa nos leva a comunicar algunhas veces e efectivamente temos adoptado medidas, e agora empeorou, pois adoptaremos as que sean precisas, lóxicamente, para garantir a seguridade de todos. Gracias. Alguna cousa máis? Non? Bueno, pois queda finalizada esta comisión.
Bueno, pois vamos a continuar cas comisións. A segunda comisión é unha comisión que hoxe ten moitos asuntos do orden do día, que é a Comisión Informativa Especial de Contas, Facenda e Recursos Humanos. En atención ao orde do día previsto, como sempre na primeira está a sesión anterior, a de 19 de xuño, que entendemos que está ok, e dámola por aprobada. E no segundo punto, modificación das tarifas resultantes da liquidación dos prezos públicos pola prestación de servicios e realización de actividades no Pazo dos Deportes Paco Paz e noutras instalacións deportivas dependentes ou xestionadas pola Deputación Provincial. Ten a palabra Marta Novo. Gracias, presidente. Boa tarde. Bueno, isto un pouco trátase de non a vou a detallar porque atendes todos aí para ler, así tedes algunha cuestión pois xa resolvemos, pero se modificaron algúns prezos, en algún caso se incrementaron para bueno, asustalos un pouco o incremento de prezos a que levaban moitos anos sin incrementarse. Noutros casos dos distintos servicios se modificaron horarios ou tempos de tratamento. En outros casos pois tamén se incluíron bonos para familias numerosas e entón, bueno, pois por cada unha dos servizos que se dan no Paco Paz pois se foi poñendo aí o detalle das modificacións. Por lo tanto, se tedes algunha cuestión, pois a resolvemos, pero non vou a poñerme a dar o detalle de todo, senón pois isto se termina. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Democracia. Non. Benega. Sí, nada. María, nada. PSOE, nada. Vale. Pues entonces votamos. A favor. Os demais, reserva de voto. Reserva o voto. Vale. Bueno, siguiente punto, punto 3, autorización a doña María del Pilar sobre el leal da compatibilidade para o exercicio dunha actividade privada. Tamén Marta Novo. Pois isto é o mismo, concederlle a compatibilidade para o desenrolo dunha actividade privada a unha traballadora desta Deputación co correspondente renuncia da percepción do equivalente ao complemento da remuneración equivalente ao complemento específico, nada máis. Ben. Democracia. Non. Benega. Non. Non. Vamos a reservar voto, pero non vale. vamos a Nada. obxectar. Vale, pues entonces votamos. A favor. Os demais. Vale. Entonces, reserva voto BNG. Bueno, siguiente. Punto 4. Aprobación da programación da Escola Provincial de Artes e Oficios para o curso académico 25-26. Marta, non. Tratamos. Vale. Sí, vale, pues entonces sí, a ver, aprobación, no 5, aprobación da programación da Escola para debate conxunto. Aprobación da programación da Escola Provincial de Gaitas para o curso 25-27, no 6, programación do curso e fixación de precios para as actividades do Centro Popular aquí en Lourenzos, e no 7, programación do curso 25-26 e fixación de precios para as actividades do obradoiro de gaitas e instrumentos tradicionales. En todos eles, a palabra Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, pois como ben dixo o presidente, nestes 4 puntos van as aprobacións das programacións e dos precios públicos da Escola Provincial de Artes e Oficios, da de Gaitas, da de Lorenzo, ou do obradoiro tradicional de instrumentos tradicionais que o comentamos no pasado pleno, que se separou da de Gaitas que estaba antes metida. Aí en cada unha destas propostas van a programación e os precios públicos, que son similares ao que había neste curso, son para o próximo curso 25-26. Se tedes algunha dúbida, pois respostamos. Moi ben. Democracia? Non? BNG? Tampouco. Nada, vamos a votar a favor. Non temos nada que decir neste tema. Moitas gracias. PSOE? Sí, eu quería un par de aclaracións no tema da Escola Provincial de Artes e Oficios. O ano pasado os precios eran 50 matrícula, máis de 10 euros ao mes por especialidade. Este ano se pon 75 euros matrícula e non fala nada de especialidade, nada. Quixera saber se é un erro ou é intencionado ou... Porque claro, o ano pasado se eran 50 por matrícula máis de mensuales, era un precio bastante máis superior, digamos, a ahora. Entón non sei se é, digamos, un erro na redacción do tema ou...
Vale, con respecto ao, bueno, a fixación de precios para actividades da Escola de Danza e tamén da Escola Provincial de Gaitas, antiguamente, o sea, o ano pasado estaba a 40 euros e este ano pasa a 75, é dicir, a suba, bueno, que aí se duplica, é considerable. Entón tamén que xeramos, oye, que se nos aclarar, digamos, cuáles son as circunstancias para esa suba de precios tan sustancial. Non sei se agora ou de cara ao pleno queremos facer. Entonces, nós, en todo caso, pues vamos a facer unha reserva de voto a espera desas aclaracións e desas inquedanzas. Moi ben. Algo intervención máis? Non. Bueno, pois votamos... Bueno, votamos por separado, non? O conxuntamente. Vale, o mismo, se vamos a votar o mismo, votamos conxuntamente. Sí. Votamos conxuntamente ou por separado? Vai votar igual, vamos votar todos igual, todos os bueno, entonces vamos a votar, venga, conxuntamente logo. A favor? Reserva de voto, Vale. Vale. Punto 8. Proposta de modificación dos precios públicos por a prestación do servicio de ecobarcos para rutas turísticas fluviais nos encoros de Castrelo de Miño, Frieira e as Conchas. Novamente ten a palabra Marta Novo. Pois isto trátase de modificar o acordo que tivemos de precios públicos que xa se trouxo aquí para engadir o precio por usuario dende os establecementos turísticos recoñecidos, que se engadiu aí unha fila na táboa de prezos de 12 euros das reservas realizadas dende establecementos turísticos adheridos ao programa de promoción das rutas turístico-fluviais. Ese o cambio que hai na modificación de prezos. Alguna intervención? Democracia, sí, un bloque. Sí, a nos a inquedanza nosa ten máis que ver ca situación sanitaria que co tema da prestación do servizo, non? Incorpórase esta actividade e claro, unha delas destas actividades é nas Conchas. E hai unha cousa que a mí me sorprende incluso da Consellería de Sanidade, na que xa falamos deste asunto tamén no anterior pleno. Por parte da Consellería hai unha analítica do día 7 deste mes, é dicir, de fai unha semana, no que se establece o nivel 2 de alerta, e, por tanto, é a recomendación de non bañarse máis de actividades deportivas. E digo que me sorprende, xa sei que non ten que ver ca Diputación, pero hai dous informes, un que está sendo nivel 2 igual en vermello e outro en amarelo. Non sei se o primeiro estaba en vermello, supoño que isto foi un erro e que, por tanto, correcto é en amarelo, que é o nivel de alerta 2. En todo caso, o que si nos vimos é imaxes da circulación de barcos e de circulación de embarcacións nas que, estando en risco de alerta 3, por tanto, ca recomendación de prohibición de baño de actividades deportivas, estivo bañándose xente ali, especialmente na zona de Muiños. E había actividades escolares. Temos vídeos no que hai zambullidas por parte de rapaces e rapazas no encoro, estando en nivel de alerta 3. Iso é un risco. O cal, agora estando en nivel de alerta 2, máis alá de que haxa unha recomendación, hai que extremar as precaucións, porque despois podémonos chamar engaño. Estamos vendo que a parte fluctúa. Eu non me vou meter nas analíticas de se están mellor ou peor feitas, pero estamos vendo que fluctúa do nivel 2 a nivel 3. Pode acontecer en varios días, eso non é da noite pa mañá. Que se estén ali bañando, sobre todo xente rapazada, eu non sei se os monitoras e monitores alertan desta cuestión a xente, pero, en fin, pola parte que lle corresponde á Diputación da posta en marcha desta actividade, eu creo que canto máis extrememos as precaucións, sobre todo tratándose con rapazas e rapaces, moito mellor. E despois xa, concretamente, o que son as tarifas, por aclararme, non? Establecense por rutas turísticas uns prezos por usuarios e despois alugamentos particulares
por mediodía, máximo de 6 horas, un prezo de 100 euros, e por día completo, con un máximo de 10 horas, de 180 euros. Eu non sei se iso é por a embarcación completa ou como, enténdese que sí, non? Porque, é dicir, disponse da embarcación durante 6 horas ou durante 10 horas, para poder ir e vir as veces que sexa preciso, sí. Vale, no, era por si era por persoa ou tal, porque parece... Ya. Vale. Vale, entón, a cuestión é simplemente a advertencia de que como está fluctuando, iso vai en función non só da aportación de nitratos, sino das condicións climatolóxicas, que ter personas que despois acaban zambullindo ali pode ser un risco para a saúde. Sí, hai. Sí, curiosamente se publicaba o anterior precio no boletín, o sea, é curiosidade, digamos, en tempo e forma, pero bueno, non sei se era susanable onde... No, eu simplemente referirme a situación, digamos, en base das conchas, que non ten nada que ver co precio, que si é verdade que ante a recente sentencia, bueno, preocupante, o sea, mostrarnos a preocupación e tamén a decepción ca resposta, digamos, da conselleira e da consellería neste caso sobre o negar o problema. É dicir, podemos alargar no tempo con recursos, podemos alargar no tempo dando a espalda, digamos, a veciñanza dos encoros, pero que non podemos negar a orixe do vertido e a orixe, digamos, do problema. E cuanto antes se acollan, cuanto antes acometan as obras que para corregir esta ganadería intensiva, que son realmente a causa do problema, cando estamos falando que en 400 km cuadrados hai máis de 300 granxas de porcos, con vertidos bestiales, creo que nos estamos facendo un flaco favor a todos nós. Entonces, máis alá de que xurídicamente a Xunta faga as súas reclamacións xurídicas que correspondan, eu creo que había que ir ao fondo do asunto e esta Diputación debería instar a Xunta de Galicia unha vez máis a que vai ao fondo do problema, ao orixe do problema. Nada máis. Muy bien. Bueno, vamos a varias cosas. Porque o señor Puga, efectivamente, falou do tema da salubridade. Vamos, eu creo que non é obxecto deste debate, sí que é obxecto da atención. E, por lo tanto, efectivamente, aí falamos de unha recomendación, non? Unha recomendación que nos consta que os concellos que están afectados, certo, foron exonerados totalmente da responsabilidade xurídica da sentencia, por lo tanto, non están facendo malas cousas. Esa sentencia, os concellos resultaron absoltos, pois, bueno, entre outras cuestións, teñen a obriga de facer cumprir a lei ou de advertir, e me consta que están advertidos, e me consta que fan todos os avisos e todas as cuestións necesarias para que en definitiva se manteña a salubridade. Bueno, creo que non, eu creo que hai que incidir en que neses niveles, que por certo foi un nivel 3 que inmediatamente baixou a un nivel 2, e por tanto entendo que esas viaxes nunca tuveron ningún risco, pero en todo caso estamos falando de recomendacións, vale? Entonces tamén hoxe a mañá vimos o obxecto dunha recomendación que tamén foi nas pozas de aquí, co señor alcalde aquí tamén a recomendación, verdad, do Gonzalo? Usted desobedeceu a recomendación porque quixo dicir que estaban sanas as augas, non? Usted era consciente cando se bañou perfectamente de que había unha recomendación, non obstante non a respetou. Non a respetou. Bueno, quero dicir, son recomendacións que están aí, consta de que é así. E respecto... Perdón, que nos como tuvemos un vertido no río Cerves, pensei que era... Non, isto é unha brincadeira. É unha brincadeira que traemos aquí para que, bueno, con pleno... Eu digo que vai por vos tintes. Insisto, creo que non houve ningún peligro. En todo caso, toda a xente está concienciada, me consta, os monitores, porque eu falo cos alcaldes, fundamentalmente neste caso con Plácido,
me consta que están moi atentos deste tipo de cousas. O que ocorre é que, bueno, nun momento determinado, a recomendación por parte de persoas de maior edad, se deciden voluntariamente, a pesar de ser advertidos, ignoralas, bueno, pues é a responsabilidade de que nos ignora. Ben, en canto o que decía o portavoz do PSOE, Álvaro, bueno, a ver, a sentencia dixo que dixo, non dixo só que a Xunta de Galicia era a condenada, dixo que era a Confederación, e dixo ademais que era a que tiña que velar precisamente por a salubridade das augas, e dixo ademais que as autorizacións que dá a Xunta de Galicia van preceder de informes favorables da Confederación. Bueno, iso é o que di a sentencia, non o digo eu. Por lo tanto, home, eu digo que estas mesmas recomendacións é facer obras na maior parte, sobre todo tendentes a garantizar a salubridade do dominio público, a responsabilidade maiormente da Xunta de Galicia. Bueno, insisto, eu digo que di a sentencia, non? En todo caso, bueno, por suposto, yo trasladaremos a Xunta de Galicia, que me consta que ten xa ese conocimiento e esa vontade. Evidentemente, vai a recurrir a sentencia, como estou seguro que tamén vai a recurrir a Confederación, como claro, só faltaría que non a for recurrida, e, por lo tanto, eso, que non hai, que o que temos que evitar é o problema, pero que aquí responsables hai de ambos lados. Bueno, votamos. Perdón, sí. Sí. No, a ver, non somos conscientes de que isto é un tema, unha cuestión delicada. Vale. Sobre todo iso ten que estar o dereito á saúde. Deso creo que coincidimos máis alá da sentencia, con sentencia ou sin sentencia. E a responsabilidade non é a mesma por parte de todos. A ver, o Concello de Lobeira, estando en nivel de alerta 3, por lo tanto, obligado, tanto no Pantalán, nunha parte onde encima hai un merendeiro, como na parte das Conchas, onde hai xente que se baña, non fixo caso de poñer o cartel. Bueno, quero dicir, foi advertido varias veces por veciños dali, que son veciños do Concello de Lobeira, na parte das Conchas, non? Bueno, iso é unha irresponsabilidade. Que non aconteza nada é o mellor que nos pode pasar. Pero, unha vez que sabemos todo isto, e sobre todo tendo en conta que xa hai unha sentencia, é conveniente extremar as precaucións. E insisto, hai vídeos que estando en nivel, se non podemos despasar despois, pois supoño que tamén poden dispoñer deles. Hai por parte de actividades deportivas que se están facendo no encoro, na parte de Muiños, xente que se ve zambullíndose cos chalecos correspondentes, e iso é un perigo, estando en nivel de alerta 3. Entón, bueno, a responsabilidade nestes momentos, para non chamarse a engaños e non ter que lamentarnos, o mellor é extremadas. Señor Puga, descoñeza, non lle vou levar a contraria, o caso do de Lobeira, o que sei, onde se leva a cabo fundamentalmente a actividade turística de deportes, que fundamentalmente no Concello de Muiños está sinalizado, advertido e concienciado, me consta. Ahora, nese tema puntual, pois non o sei. Bueno, aquí tamén me gustaría, porque aquí eu estou doído neste tema personalmente, porque a mí ao Concello de Pereiro, non a mí, o Concello de Pereiro non nos deixaron nin levar a cabo ningún tipo de actividade, prohibimos totalmente calquera tipo de actividade. Hoxe por hoxe creo que están as obras bastante mellor, non hai nivel de rebaixaronse normalmente as toxinas, casi nunca ahora está mal, por decirlo de alguma maneira, espero que este perfecto, e non nos deixaron facer ningún tipo de actividade, ofrecéndolle efectivamente que puxeran os niveles que quixeran, os recursos que puxeran os niveles que quixeran, a partir dos cuales se podía suspender, que nos lo indicaran. Non se nos deixou nin a máis mínima oportunidade de facer eso, nin un canal, que lle propuxemos un canal, non andar por todo tal. E entonces, bueno, pues aquí parece que algúns non podemos facer absolutamente nada e outros poden facer de todo. Entonces, bueno, eso tamén as barras de medir tamén son eso, sí. Solo un segundo. Independentemente de que dependendo do día que se faga analítica ou o sitio onde se faga analítica estemos no 3, no 2, no 3, si é verdade, eu antes era asiduo a esa zona, as augas son desagradables, digamos, en principio para o baño, non? O sea, ten un aspecto desagradable para o baño. Pero máis alá disso, é dicir, aquí nesta Deputación se leva moitos anos reclamando, e todo isto pasa, independentemente das competencias que ten un e ten outro, todo pasa por facer unha moratoria xa
de máis macrogranxa, e por outro lado facer a planta de tratamento de suros para evitar todo ese problema. Despois será a Confederación a que se teña que preocupar da limpieza e de poñer, digamos, as augas en bo estado. Pero todo pasa por atallar en orixe o que pasa, é dicir, non permitir máis granxas, facer unha moratoria e facer dunha vez por todas esa planta de tratamento de suros. É que non hai outra. Porque senón eses suros acumulados nas terras se filtran as augas subterráneas e van ao río Limia e van aos encoros. Entón, creo que máis alá de que as tantas dúas entidades fagan os recursos jurídicos que para iso teñen instancias jurídicas que teñen equipos, pero antes ou despois hai que atallar o problema na orixe. Nese sentido teñen que ser consecuentes conscientes de que teñen que facer antes ou despois. Bueno, ao final todo isto viña derivado de un precio público de 12 euros, non? Digo, vale, deu-nos xo. Vamos a votar, non? A favor. Os demais reservamos o voto. Vale. Moi ben. O punto 9. Aprobación do expediente número 725 de modificación do anexo 4 das bases de execución do orzamento vixente da Diputación Provincial de Ourense. Novamente, Marta Novo. Bueno, pois isto, igual que no anterior pleno, en a anterior comisión, pois se modifican as bases de execución do orzamento en cuanto ás distintas subvencións, os conceptos das distintas subvencións nominativas concedidas a concellos ou entidades, neste caso a maior parte a concellos, non cuantitativamente, senón no obxecto. E hai bastantes, e daqui ao pleno facemos vos a proposta dende o grupo. Van a ir entrando, xa entraron dúas máis que non entraron, hai tres, eu tiña aquí dúas, van a ir entrando algunhas máis que están facendo os concellos, entonces, se vos parece, pois metémolas sin pasar por aquí, obviamente, daqui ao pleno van a haber máis, e para non deixalas para o mes de setembro, que xa sería moito máis tarde, para que despois pois os concellos lle dé a marxe suficiente. Entonces, daqui ao pleno van a ir algunhas máis, di Begoña que eu tiña dúas, pero hai tres, Vilar de Barrio, Cortegada, non sei qual é a terceira, entonces, pero xa. Entón, pois aquí ao pleno, no pleno falamos delas, pero bueno, para facilitarlles os concellos, polo tanto, entendo que axeitado facelo neste e así xa queda para despois, para que poidan traballar. Moi ben, moitas gracias. Democracia? Non. Venega? Bueno, vamos a ver. O que deciden os concellos son prioridade deles, ainda que chaman a atención algunhas cousas. Por exemplo, a nos chamamos a atención que se pasara no Concello de Nogueira de Ramuín, a ampliación da residencia de maiores, que é un importe de 100.000 euros, é un importe considerable, a un proxecto de beiras rúas e soterramento de redes na travesía San Miguel. Está ben, o sea, as dúas cousas están ben, pero tamén hai que darlle algún tirón de orellas de vez en cando aos concellos para que sepan planificar, porque estas cousas non ten nada que ver o destino inicial co destino final. Entón, e non estamos falando de 10.000, 20.000, estamos falando de unha cantidad considerable. Entón, ten que saber priorizar e saber por onde llevan os tiros. E logo, na asociación de empresarios, e isto vai para máis cousas, non? Non solamente neste caso, digo neste caso porque está neste caso. Gastos de funcionamento e mantemento. Creo que deberían de explicitar un poquinho máis, porque isto parece un caixón desastre. Os gastos de funcionamento, cabe calquer cousa. Creo que cando se subvenciona algo, cando se dan cartos para o ben común, deberían estar un poquinho máis explicitado o seu uso. E non deixalo así simplemente no que son desastres. Repito, nos vamos a reservar voto simplemente por unha cuestión de tempo, nada máis, pero cada concello é autónomo e aínda peso que acabo de decir, deberíamos respetar os seus desexos. Nada máis, gracias. Oiga, moitas gracias. Nada máis. Bueno, eu nese caso concordo con vostede, porque efectivamente tamén digo que é unha excepción. Normalmente non suele haber este cambio tan radical dunha residencia de ancianos a unhas beiras rúas, non? Normalmente suele ser de obra a obra ou de servicio a servicio, esa é unha excepción.
bueno, evidentemente, algunha razón de fondo terán cando piden este tipo de cuestións, pero, bueno, eso efectivamente chorría un pouco. E o de gastos de organización e funcionamento, bueno, é que moitas veces sí, entra calquera queixón pero é que é a maneira que teñen moitas veces de previvir as asociacións ou de facerlle frente a incluso a gastos que por outras vías de subvención moito máis restrictivas non son quen de meternos. Porque a veces ocurre que hai a xunta ou tal, dalle unha subvención a asociación, pero moi cuantificadas, e non hai outra maneira logo para pagar calquera cousa de funcionamento. Nós damos esa solución porque somos unha administración que estamos moito máis próxima aos concellos. Non, nada. Ya as asociacións. Nada, simplemente por aclararlo, para que podan ter vida, por exemplo, as asociacións, moitas veces, pues eso, hai diñeiro para obras, vale, pero logo se non hai para gastos de funcionamento que poñen o xente do seu bolsillo, en fin, bueno, aclarado. Vamos votamos logo, non? A favor? Por demais, reserva de voto interno. Bueno, o punto 10, aprobación do regulador do sistema de carreira administrativa horizontal para os empregados públicos provinciais da Deputación Provincial de Ourense. Novamente, Marta Nova. Gracias, presidente. Bueno, pois en este punto sí que me vou a estender un poquinho máis, porque o mellor non coñecedes o fondo, non, da aprobación deste fito. Eu creo que é bastante destacable, non, que somos unha das poucas administracións, xa non digo a nivel Galicia, senón de todo o Estado, que vai aprobar un sistema de carreira profesional horizontal para os empregados dunha administración, neste caso da Deputación de Ourense. O que traemos aquí é o regulamento desa carreira profesional que foi levado a distintas mesas de negociación e que sabiu, obviamente, cos votos favorables de todas as organizacións sindicais. Por suposto, se atenderon as súas demandas, porque as distintas organizacións, igual que o Comité de Empresa, fixeron alegacións á proposta que fixo a presidencia e en moitos dos casos das alegacións que presentaron as distintas organizacións sindicais se tiveron en conta para que este sistema de carreira profesional saíse co apoio unánime, non, de todos os sindicatos e, por suposto, desta presidencia. O que aprobamos son o regulamento, e trouxemos tamén a guía de implantación, a guía de implantación transitoria, e o que é o regulamento da carreira se distribúe en 4 graus, un grado inicial, un grado 1, 2, 3, ata o grado 4, que se irán progresivamente poñendo en marcha a medida que imos pasando. O grado inicial considérase grado inicial con un máximo de 5. Estaba lendo a cousa, perdón, escoitoume co grado inicial ata un máximo de 5 anos de servicio continuado prestado aquí nesta Diputación e sin ter que presentar ningún tipo de formación. O grado 1 xa sería con formación e así progresivamente con distintos anos. Vanse incrementando os anos de servizo, pois de 5 en 5 ata o último grau, que sería o grau 4, con máis de 20 anos de servizo e acreditando 200 horas de formación. O grado inicial non ten retribución e a partir do 1 ao 4 ten unha serie de retribucións por grupos. Como vistes aí na proposta, os grupos agruparonse, valga a redundancia, por o A1 e a A2 serían 1080 euros ao ano, o grupo B e o C1 serían 840 euros mensuais, e o C2 e o AP 720 euros anual, tranquilidade. Oi, deixa. 800 euros ao mes. Anual, tranquilidade. Eso. Entón, agora o previsto que hai para facer agora, vamos a aprobar este regulamento, temos acordado para este ano a aprobación do grau 1 xa co primeiro pago da mitad dese grau 1 para este ano, porque orzamentariamente suporía
uns 400.000 euros ao ano, vale, para todos os traballadores, presidente, 400.000 euros ao ano, para todos os traballadores, e agora mesmo non quedou destinado esa cantidade no orzamento, entón o que temos previsto facer é aprobar unha cantidade para este ano e a seguinte para o ano 2026, do grado 1. E así sucesivamente iremos abrindo tamén o período bueno, para que se presenten as solicitudes. En cuanto teñamos isto, ahora hai aprobación inicial, se non hai alegacións, pois se aprobará, quedará aprobado definitivamente, e en cuanto se poida, pois abriremos xa para que os traballadores desta casa presenten as súas solicitudes para avanzar de grado. Creo que é un acordo importante. Creo que se premia pues, ese mérito de traballo e de igualdade, sobre todo, e creo que é algo, bueno, pues que se agruparan de dous en dous os grupos, creo, era algo solicitado polas distintas organizacións sindicais, que fose o máis xusto posible e con a menos diferencia posible entre grupos, e creo que é algo que se acordou entre todos e que é positivo para os traballadores da casa, que sen dúbida son, ao final, os que nos axudan a que todos os proxectos saian adiante. Por lo tanto, que os traballadores estén motivados e que teñan ansia polo seu traballo, pois tamén unha obriga dos que gobernan. Creo que, aparte de que cada traballador teña que ser responsable do seu traballo, obviamente, os gobernantes tamén debemos pois potenciar que estén motivados, e creo que este caso é algo bo e que foi negociado coas organizacións sindicais, polo tanto eu agardo o voto favorable de todos os grupos que aquí representades, porque a todos os partidos, porque creo que é un bo acordo e ademais creo que seríamos pioneiros. A nivel Galicia, teno a Xunta de Galicia no Sergas implantado, pero a nivel Xunta tampouco teñen implantado en todos os departamentos, polo tanto creo que conseguir que se implante nunha deputación, na Deputación de Ourense, pois é todo un éxito. Así que nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Vamos a ver. Democracia. Venega. Nada, pouco máis que engadir, simplemente, a pesar da explicación de Marta, que foi bastante clara e bastante concisa, darémonos un tempo para o estudo do regulamento e, bueno, tendo en conta que a carreira profesional existe en distintas partes da administración, non só das administración central e da administración da comunidade autónoma, é un dereito que ten os traballadores, hai que respetalo e hai que promovelo. Pero, eso, neste caso, estudiaremos con detemento o regulamento e a partir de aí reservamos voto e a partir de aí posiblemente non teñamos ningún problema en aprobalo. Moi ben, moitas gracias. PSOE. E nós vamos dar unha voltinha tamén ao tema e nos pronunciaremos no pleno. Bueno, pues votamos logo. Creo que está claro que hai que votar, pero... A favor. E os demais entendo que se reservan todos os votos, ¿sí? Vale. Moción de urxencia non hai. E rogos e preguntas tampouco. Moi ben.
Venga. Terceira comisión informativa de cooperación, infraestructuras e medio rural. Bueno, no orden do día, como sempre, primeiro punto é a aprobación da ata sesión anterior, a 19 de xuño, tendo, se non hai alegacións, dámola por aprobada. E no punto segundo é a aprobación do cambio de titularidade a prol do Concello de Manzaneda da estrada provincial OU 0701 Cabalar OU 636 Vilariño de Conso no treito de Manzaneda, punto kilométrico inicial 5 máis 730, punto kilométrico final 6 máis 660. Ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, o Concello de Manzaneda solicita este cambio de titularidade de casi 700 metros de estrada. Fundamenta esta solicitude en que queren poñer en sentido único ese tramo entre as rúas Cabarca e o Regueiro para tamén habilitar un aparcamento na marxe esquerda. Entendemos que é autonomía municipal e se os informes son favorables, tamén estamos de acordo. Moi ben. Bueno, turno de palabra para os diferentes grupos. En democracia? Non. Non. Benega non. E PSOE, sí. Gracias, presidente. Nada, simplemente, evidentemente, nós estamos a favor deste cambio, pero sí que eu sei e constame que o alcalde tampouco pediu nada a cambio, me parece. Se só pide o tramo se queda co tramo da carretera, pero algo pediu, pero pouca cousa. Entonces digo eu que, a ver, estamos falando dun tramo de 930 metros que é o corazón da capital do Concello da capital de Manzaneda, que ademais, polo que estuve vendo aquí no informe técnico que acompaña o expediente, pois hai unha intensidade de tránsito peonil sobre todo significativa, a intensidade de tráfico urbano é menor, pero de peonil é significativa. Eu simplemente pediría que se faga un proxecto un pouquiño que adapte a nova travesía un pouco a esas necesidades reales que ten aí o Concello, pois se hai que adaptar beiras rúas, probablemente pois un aglomerado en quente, e se hai que tocar algunha instalación, pois tamén tocado. Que quede eso, xa que lle quede ao Concello unha travesía digna de calquera concello da provincia. Muy bien. ¿Alguna intervención máis, non? Bueno, entonces votamos. Favor? Os demais entendo que se reservan o voto. Ok. Bueno, pois no punto 3 está a moción do BNG para a posta en marcha dun convenio de colaboración entre a Diputación de Ourense e os concellos co obxectivo de mellorar a execución das obrigas sobre a rede secundaria da faixa de xestión de biomasa. Ten a palabra o señor Coga. Bueno, ainda que debatamos no pleno, eu creo que as persoas que sodes alcaldes e alcaldesas entendedes perfectamente por onde vai isto. Non é un problema só dos concellos pequenos, porque é un problema de todos os concellos, pero especialmente dos concellos pequenos que nin teñen recursos económicos, nin en moitos casos personal para poder executar o que de por lei lle corresponde, non? Con esa lei do 3/2007 de prevención de incendios, segundo o cal aqueles nos núcleos urbanos estamos centrándonos, non? Que son moitos, segundo o IGE 2.542 núcleos temos en todos os concellos, excepto a capital, na provincia de Ourense, non? Esa lei otorgalle a capacidade da execución directa naquelas parcelas nas que, evidentemente, sendo responsabilidade dos propietarios a limpeza, pois non o fan por uns motivos ou por outros. Na maioría dos casos, pois é xente que nin tan sequera se coñece quenes son os propietarios. E os concellos pois teñen o problema, en moitos casos, de non ter recursos económicos para poder executar eso, e despois a dificultade incluso de xestionar o cobro ou que quede a carga sobre a finca. Bueno, o que nos plantexamos, en resumidas contas, con esta moción é que se habilite un convenio, e que ese convenio se dote de un fondo. Nos aquí propoñemos 1 millón de euros. Lóxicamente, nos todo isto que plantexamos aquí queda aberto a suxestións, porque ao final nós o que queremos é valorar o compromiso de poñer un instrumento que permita aos concellos
a execución directa, nos plantexámoslo nos seguintes termos. Se hai un fondo que dote a Diputación Provincial no cal teñan prioridade ou preferencia para dispoñer dese fondo en base a, nos puxemos estas 5 prioridades, pero poden ser outras, non? De maneira que se vaya tirando de ese fondo para poder executar a limpeza desas fincas, é que a propia Diputación despois cobre, que se delegue a xestión na propia Diputación para que despois a Diputación cobre aos propietarios ou como sexa, ou que dé a carga sobre a finca e que eso que se cobre acabe repercutindo sobre a Diputación Provincial, non? Bueno, esa é unha fórmula que nos propoñemos que evidentemente estamos abertos a negociar, discutir e falar porque o que nos interesa é realmente dotar os concellos de un instrumento para axilizar a limpeza desos predios que están nos núcleos urbanos e plantexamos ao mesmo tempo reiterar a necesidade da xestión do catastro. A xestión vai ser complicada, que xa sabemos que o Ministerio de Hacienda non quere transferir a xestión do catastro ás comunidades autónomas, pero sí, como en outros casos, en outras comunidades autónomas hai, facer un convenio para a xestión, porque aquí temos infinidade de problemas. En fin, eu non son alcalde, non son un mero concelleiro nun sitio onde non nos corresponde gobernar a encima, pero sí sabemos de que é unha auténtica dor de cabeza en moitos casos cando a xente ven preguntar están mal os datos catastrais. E é moi difícil identificar, eso complica moitísimo a vida. A situación de Galicia con respecto a outros territorios do Estado español é diferente, entón nós queremos reiterar eso, inda que xa sabemos que pode ser en parte un brindis ao sol e que a Diputación hai pouco ten que facer. E nada, xa digo, o fundamental para nós con esta moción é abrir a posibilidade de establecer un mecanismo que nós xa decimos, establecémoslo a través dun convenio marco cos distintos concellos, pero que estamos abertos a calquera outro, que a idea de facilitar aos concellos a limpeza desos predios que por uns motivos ou por outros os propietarios non acaban por executarla. Pois moi ben. Vamos co turno dos diferentes grupos. Democracia? Non? PSOE? Sí. Gracias de novo, presidente. Nada, eu dúas cuestionciñas. Primeiro, bueno, que a propia moción, todo o que o desenrolo da misma, pues, fai unha radiografía bastante exacta do que nos está ocurrindo a todos ahora mismo nos concellos. Bueno, aí quizás faltaría un dato que é o de que ás veces tú queres, pero non podes porque non hai quen. Quer dicir que os propios traballos de desbroce moitas veces tú tes os cuartos preparados e non dan, as empresas non dan, entón ao mellor chegas a setembro e ainda non desbrozache todo o que tiñas que desbrozar, ainda tendo todo contratado, etc. Pero bueno, quitando eso, que é un mal menor probablemente, sí que con respecto ao tema ese da graduación, sí que temos aí nós unhas dúdas. Que implicarían esas graduacións? É dicir, aquí falan vostedes de dotar con 1 millón de euros que a Diputación nos orzamentos do 2026 dote unha partida de 1 millón de euros, pero despois que implicarían esa gradación que fan desas prioridades? Simplemente esa cuestión. Pois moitas gracias. Patricia Torres. Ben, bueno, isto vai no defender no pleno o compañeiro Chemi que leva esa área. Entonces, nós, por un lado, imos reservar o voto. Efectivamente, este é un tema que nos preocupa a todos, porque, como alcaldes e concelleiros, eu creo que estrolla a auga é o que máis rompeduras de cabeza nos dá diariamente, pero aquí hai temas como o tema do acceso á propiedade privada. É un procedimento super largo, hai que notificar boletín oficial do Estado, o DOGA, notificar á persona, moitas veces o catastro está terriblemente fatal a nome de heredeiros ou en toda a provincia, é super complexo poder notificar o que dice Aurentino de que moitas veces a xente non ten a quen chamar. E tamén o tempo non colabora porque si é certo que moitas veces tú desbrozas antes do 31 de maio, que cando se establece que hai que desbrozar, en 15 días está outra vez a monte. É moi complexo poder manter isto. Igual, tamén había que pasar porque cambiara a responsabilidade e non fora dos concellos, porque realmente igual os concellos non temos capacidade para poder soster, por un lado, a vixianza, porque facer o control das parcelas, do incumplimento de parcelas en territorios como os nosos é
complicadísima, non temos personal, os concellos teñen moi pouco personal e xa teñen moito traballo encima, nada que ver co dantes que con 2 persoas resolvían porque a burocracia era diferente e non había toda a tramitación que hai agora, e agora moitos concellos con 3-4 persoas en oficina non son capaces de levar a cabo a vixianza. E por outro lado a execución, porque xa temos bastante con ter que desbrozar o público, que moitas veces, ou por menos no meu caso, costanos poder chegar a tempo e limpas en 15 días a volver estar a monte, a xente chamando, porque antes a xente ainda colaboraba, e moitos limpaban diante da casa, limpaban camiños, agora non fan nada, dentro de pouco hai que entrar dentro da casa e irlle limpar tamén. Entón é complexo e creo que, neste caso dentro do grupo, que igual a competencia non debía ser municipal, porque non somos capaces e ao final estamos facendo o que podemos, pero realmente levar a cabo a notificación, a execución, ainda por riba despois, e repercutir o coste é moi complicado de facer e moi costoso, e ao final é complicado. E por outro lado a Diputación tampouco, se a competencia non é lóxico que sexa dos concellos da Diputación, pois tampouco sería lóxico, porque que a verdade, ainda hoxe o dicía o presidente, superamos os 100 millóns de euros de orzamento, pero seguimos sendo unha Diputación infradotada económicamente, non nos podemos comparar con outras provincias como Coruña ou Pontevedra, que igual sí podrían ter capacidade porque teñen remanente, e ainda que quixéramos utilizar o remanente, por de momento, señores do PSOE, falen cos seus superiores, porque seguimos sin poder facelo, e iso a verdade que é unha pena, porque ahora que vamos a volver a ingresar cartos do que é a actualización pois do Fondo de Cooperación, pois dende logo que non vamos a poder usalos para cousas como estas, que podría mellor verse a posibilidade, porque realmente eso sí que tamén é un tema preocupante. Estamos en xullo e non temos noticias nese tema e é un tema tamén candente, e entonces, bueno, de momento imos reservar o voto, pero este é un tema de verdade que de interese total, eso sí que é un tema de interese total, pero non sei se o foco está realmente na Diputación e non en outras administracións. Bueno, moitas gracias. Propoñente. Bueno, intentarei aclarar algunhas das cuestións. Primeiro, si se dan conta, nós xa non o plantexamos no inmediato, é dicir, este ano xa é o que, incluso cando falamos da dotación orzamentaria estamos pensando de cara aos orzamentos do ano que ven, non? Como consideramos que se debería facer? Pois ese convenio marco entre todos os concellos coa Diputación Provincial. A Diputación Provincial, primeiro, é quen mellor capacidade ten de xestión desas cuestións administrativas ás que facía referencia a Patricia, porque na reforma puntual da RPT creouse nesta Diputación Provincial un posto de xurídico para asistencia aos concellos, que está ainda a cousa, pero bueno, supoñemos que acabará por proveerse. Xa está coberto, vale, pois, bueno, pois con sí, bueno, pero poderá, tendo creado ese servicio, poderá asistilos aos concellos nesa xestión moito mellor. A idea sería, e aí xa trato de explicar un pouco o que preguntaba Aurentino, a prioridade é, se hai, por decirlo así, 1 millón de euros, ou se é medio millón, ou que sexa, a prioridade é que a teñan os concellos máis pequenos, a hora de ir gastando e dispoñendo dese fondo, que eu entendo que vai ser máis que suficiente, porque a desgracia é que dificilmente se vai poder executar a xestión de todas esas parcelas en todos esos núcleos. Se hai cartos, pois chegaríamos a todos. É simplemente a efectos de prioridade para actuación nos concellos. Ou iso é o que nos plantexamos, pero xa digo, nós non somos iluminados en isto, unha cousa incluso novedosa que tamén habría que ver como vai funcionando, non? E a forma de facelo podería ser preferentemente con empresas locais de servicios agrarios, ou senón a través da ampliación dese convenio que hai con SEAGA por parte da Xunta de Galicia, que teñen a inmensa maioría dos concellos, non? Incluso que naquelas parroquias que xa son de alto risco de incendio xa se pode executar directamente por parte de SEAGA. Co cal, a idea nosa é un marco global na que todos os concellos durante un tempo identifiquen aquelas parcelas que os propietarios non limpan, que eles por demanda ou por problemas de emerxencia queren limpar, que se faga unha relación, se ese 1 millón de euros chega para todos, pois para todos, e senón que se vaya priorizando en base a esa poboación, non? E despois desa bolsa
que gastou a Deputación Provincial do que se vaya cobrando aos propietarios, ou, se queda carga sobre a finca e o día de mañá se cobra sobre ela, que revirta de novo nas arcas da Deputación. Esa é a teoría, pero xa digo, isto todo habría que darlle xa un contido máis incluso normativo e legal que a nós se nos escapa, facemos a proposta política a partir de aí, se lle damos para diante cos acordos se podemos chegar no pleno a eles, vamos, a fórmula sería a que consideremos, sobre todo técnicamente, dos servicios jurídicos que nos aconsellan, non? Bueno, algo intervención máis? Non. Bueno, pues eu, a ver, eu estou de acordo con que temos un problema que efectivamente vostedes expuxo. Somos alcaldes ou deixamos de serlo, quero dicir, é un problema que calquera persoa que mínimamente coñeza o funcionamento dun concello rural sabe que é un dos problemas, como decía Patricia, máis importantes. Eu mesmo, pois, ahora mesmo casi o maior número de queixas que teño por non limpeza de parcelas particulares, tamén por non limpar os camiños e non chegar a todos os sitios, non? Pero bueno, eso xa me toca, eso xa nos toca, pero claro, cando che veñen ten que limpar e claro, nós, por exemplo, na nós son 16.000 parcelas nesta franxa. Podes ter un poquinho de capacidade ou non, pero é imposible fazer frente a todo eso, non? Entonces, eu no fondo estou de acordo. Agora, eu tamén creo, como ela decía, que esta competencia na mão dos concellos, como vostede aquí tamén plantexa adecuadamente, ou, bueno, xitadamente, o meu modo de ver, que é priorizar, evidentemente, priorizamos que menos medios temos, menos teñen, evidentemente, se non temos os de 10 ou 5.000, pois os de 1.000 ou 500, pois moitos menos teñen, non? Pero o tema de fondo é que eu creo que esta competencia non debía ser a execución subsidiaria desto non dun con dos concellos. E eu creo que efectivamente é o de sempre, se lle bota aos máis débiles, a carga máis importante, e pois entenderte, porque agora a ver como nos, primeiro, tramitamos unha avalancha de queixas que pode haber, non? Porque o trámite é farragoso, agora se simplificou en boa parte que a aplicación que ten a Xunta de Galicia e, bueno, que todos utilizamos ou temos convenios para facelos, e nese sentido se simplificou, pero ao final hai uns requisitos legales que conlevan ou que retardan a execución. Pero que despois ven esa propia execución, adiantar, en principio hai que adiantar os cartos. Hai que adiantar os cartos por parte dos concellos de quen sexa para pagar e despois repercutir, evidentemente, en quen sexa, que en moitos casos non hai en quen repercutir. Co cual, eu non sei, damos unha volta, pero eu iría máis no sentido de que esta administración, máis que cargarnos cunha cousa que, ainda que lle poñamos 1 millón de euros, que nós temos 105, e sacar 1 millón de euros para unha cousa é diñeiro, pero ainda que lle poñamos 1 millón de euros ou lle poñamos menos ou o que sea, primeiro, vai a ser notoriamente insuficiente, vai a ser pouco diñeiro para a tarefa que temos diante, e moito máis non temos capacidade. Eu iría máis por a vía de intentar pois conveniar isto efectivamente incluso ca Xunta. Por que? É unha primeira idea que eu teño, non? Ao mellor, pois, igual que esta Diputación ten, pois é a única hasta ahora que ten convenios ca Xunta para distribución de tractores de desbrozadoras, que xa vamos para o 4º ano que vamos a fazer a 4ª adquisición, efectivamente, e se dan os concellos que non teñen capacidade para compralos, igual que chegamos a acordos tamén pioneiros con 4 mancomunidades nas que establecemos brigadas de 6 meses, compramos maquinaria específica, etc. É dicir, igual que a iso, pois ao mellor podíamos tentar de ter un acordo tamén pioneiro en onde nos puxéramos unha parte dese diñeiro, pero que evidentemente o costo ten que ir por parte de quen ten maior capacidade e quen ten a competencia fundamentalmente na xestión dos montes e demais, e eu creo que por aí podíamos nos encontrar. É dicir, pois que se temos que facer un xesto de boa voluntade, evidentemente amparando os concellos, porque aínda os que ao mellor nesta provincia somos medianos, isto non temos capacidade para isto, non quero pensar non de 500 habitantes ou non de 700 habitantes, o xa non quero nin pensar, porque eu teño certa capacidade, non damos chegado aí, vamos. Eu xa digo, no caso de Pereiro, somos 16.000 parcelas situadas nesta franxa, potencialmente posibles, evidentemente non todas están sin limpar e todo eso, pero é así. Entón eu casi iría un pouco por a idea de plantear isto a nivel de, onde nós podíamos poñer ao mellor un diñeiro, pero que ese diñeiro realmente, bueno, fora unha parte multiplicara con que se puxera por outra parte con plan piloto
con millóns podíamos justificar precisamente no carácter de pequeno tamaño que teñen a maior parte dos concellos desta provincia e que, por tanto, máis necesitados de axuda, non? E de cooperación. Non sei, damos unha volta e miramos entre todos, porque eu penso que por aí, máis que nós directamente poder asumir que, inda que lle metamos 1.000.000 de euros, creo que pouco vamos a facer a todas as necesidades, porque en canto, digo unha cousa, en canto se abre esta posibilidade, estamos todos os concellos petando na porta para que nos fagan isto, eh? Sí, digo yo, porque non hai onde ir, entonces, se igual que vexo eu no meu, agora mismo, penso eu, creo que estamos vendo todos en todos, se nos abre a porta de que a Diputación nos entra a limpar as fincas que nos non damos, que, o sea, que nos reclaman os veciños e que nos non damos limpado, vimos todos a petar a porta para que a limpe, eu creo que os demais dirán o mismo, desde logo, entonces eu creo que pode ser moi insuficiente, pero bueno, damos unha volta a este tema, porque o tema desde logo é importante, trascendente, e algún remedio hai que poñer, porque agora ven a segunda parte, non se sigue o cumprimento da lei, como sempre non temos os medios e a xente insiste no cumprimento da lei, algunha xente, e nós incurrimos na irresponsabilidade de non cumplir a lei. Bueno, vamos alá, votamos a favor, os demais entendemos que nos reservamos o voto, vale? Moi ben. Moción de urxencia non hai. Arrogo se preguntas esta comisión? Sí. Sí, por favor. Teño un rogo, sí. Fai referencia en parte a isto que vimos de falar, non? E no Concello do Carballiño hai uns meses a nosa xente do grupo do Carballiño, foi en abril, comunicou que nos marxes da OU 413, entre Banga e o corredor do Ribeiro, pasando por Cabanelas, que había unha, non só a maleza, bueno, na zona de expropiación da estrada, que é da Diputación, sobre todo árbores que estaban moi á beira, e que eran un perigo, que estaban en perigo de caer porque estaban pendentes cara a estrada. De feito, o Servicio de Emerxencias do Carballiño, o 25 de xuño, é dicir, recentemente, pois tuveron que ir a atender a caída de algún dos árbores, non? Bueno, pois eso, nos que sexan de ámbito de competencia polas marxes de actuación da estrada, pois que se faga unha revisión, porque xa digo, aquí non causou un problema personal, pero pudera acontecer, entón, bueno, simplemente trasladar ese rogo. Pois trasladamos o rogo e miramos. Teño outro máis. Sí. Isto xa o comentei hai uns meses, na OU 1201, no paso por Embande, por Nigueiroá, hai como se ampliou a estrada, bueno, que vai cara a Muiños, pasan os coches, bueno, naquel núcleo de Nigueiroá a bastante velocidade. Puxeronse unhas bandas destas rugosas, pero das de goma. Bueno, a xente do pobo entende que sería moito mellor as que son de limitación de velocidade elevadas, porque as de goma non se respetan, xa sabemos o que pasa, acaba caéndolle un cacho entón con unha ou con dúas quedaría coberto, máis alá das beiras rúas que tamén plantexan, pero bueno, o máis perigoso é o de control da velocidade nesos pasos elevados. Moi ben, collida a moción. Moitas gracias. Queda finalizada a comisión.
Bueno, pues vamos a empezar. Vamos a, antes que nada, darlle a benvida ao noso compañeiro Rafael. Moi ben, que é un honor terlo nas comisións aquí, non é un habitual destas comisións, pero bueno, aquí o temos. Benvido. Bueno, pues vamos ca Comisión Informativa de Políticas Sociais e empezamos a desenvolver, como sempre, o orden do día. No punto primeiro, a aprobación da ata da sesión anterior, da 19 de xuño. Como sempre, entendo que está ben. E no segundo, a moción do Grupo Popular para reclamar do Goberno de España deducción fiscais especiais para as persoas residentes en municipios de menos de 5.000 habitantes. Ten a palabra a portavoz popular, Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, entendendo que nós somos unha provincia pois tamén pois con pouca poboación, e así o indican os números, e tendo en conta que estamos en situación similar con outras provincias como Soria, Teruel e Cuenca, que dende o 2022 se benefician de unha deducción ata o 20% de IRPF, entendemos que nós pois tamén debemos reclamar isto que se teña en conta nos orzamentos xerais do Estado e que tamén se teña en conta como unha provincia especialmente despoboada a nivel europeo. Entendemos que debemos que fomentar que a xente viva no rural, pero vivir no rural tamén ten uns costes altos, non? Porque en outras cousas o coche hai que usalo para todo, hai uns servicios cos que non se conta, que se contan lóxicamente nos ámbitos urbanos e, por tanto, sí que se debe, igual que moitas veces se bonifican nas hipotecas que sexan no rural, se bonifican outro tipo de temas no que as declaracións das rentas e demais, pois o que entendemos é que tamén se debe ter en conta a deducción no IRPF, igual que se fai nestas provincias que non están en mellor situación que a nós e, por tanto, xa que o Goberno entendeu no seu momento que se debía aplicar a estas provincias, pois nós tamén o vamos a reclamar e, ademais, tamén que isto se estenda pois non só a provincia de Ourense, senón o resto de Galicia, porque, ainda que nós, pois neste caso, estamos nunha situación máis similar a Soria, Teruel e Cuenca, no caso de Lugo e algún concello tamén das provincias de Pontevedra e A Coruña, pois están en situación similar, entendendo que isto pois é un beneficio para os nosos veciños e tamén, lóxicamente, para a nosa provincia como atracción tamén para a población. De momento nada máis, gracias. Moitas gracias. Turno de intervención por grupos. Nada, democracia non sale nada. Venga, María. Bueno, teño unha dúbida con respecto a esta moción. Estamos seguros de que esa deducción afianza a poboación no rural? Simplemente deducir impostos que son, por outro lado, son necesarios para que os servicios públicos funcionen, e son moitos os servicios públicos que dependen dos impostos xerais do Estado. E logo, vivir no rural implica ter unha... a ver como chamalo, sin ser insultante, non? Unha economía baixa, porque non todo o rural, toda a xente que vive no rural ten unha economía baixa. Entonces, creo que hai que dar unha volta. O que non podemos establecer é paraísos fiscais, porque eso conleva un riesgo importante. E que nos podemos censar no rural, xa sabemos como é todo isto, logo non hai control sobre as persoas que viven no rural, e simplemente por unha deducción, e justamente as clases máis altas son as que van a poder acceder a vivenda máis facilmente no rural que unha persoa de clase baixa, eso sabémoslo todos. Entonces, hai que lle dar unha volta. Vamos a facer unha reserva de voto, pero tendo en conta estas dúas premisas que acabo de decir, hai que lle dar unha volta á moción. Reservaremos voto para o pleno e para poder tratalo mellor e máis abertamente co debate, pero o BNG non é contrario precisamente non a incrementar os impostos, pero tampouco eliminalos.
Vale, porque os impostos son moi necesarios e especialmente para aquelas clases baixas con poucos recursos, porque ao final a sanidade, o ensino, a seguridade depende desos impostos. Nada máis, moitas gracias. Pois moitas gracias. Soy. Boas tardes. Boas tardes a todos. Gracias, presidente. Nós tamén vamos recadar a información porque temos varias dudas, tamén pasanos un pouco como do BNG. Os impostos son necesarios, entón vamos facer unha reserva de voto para o primeiro. Moi ben, moitas gracias. Alguna cousa máis? Alguna cousa máis? Sí, Patricia. Nada, non estamos eliminando impostos, senón que estamos bonificando de alguna maneira, o que se busca unha bonificación, é dicir, que chexa, se queremos que a xente resida no rural, sí que é verdad que pode haber a picardía do padrón, pero sí que hai moitísima. Pero como que hai unha picardía no rural para reducir impostos? Bueno, pues según ese padrón non se pode recibir 100 euros per de compras, e que sinceramente a veces tamén che digo, porque hoxe hai xente que se empadronou no vosso municipio precisamente para cobrar os 100 euros, entón eu creo que é moito máis, non sei, en fin, é que eu penso que non estamos reducindo a cero impostos, é dicir, non, é que a xente que vive no rural non pague nada de IRPF, non, pero sí que teña un guiño e que, oye, eu creo que, por exemplo, nas hipotecas, sí que é verdad que na primeira hipoteca non hai costes, por exemplo, na formalización notarial, que os ten que asumir obrigatoriamente o banco, por exemplo. Oye, pois ese tipo de incentivos sí que fai que a xente decida comprar ao mellor no rural. Entón sí que temos que buscar elementos que podan facilitar. Que pode haber picardía no padrón, home, pois sí, algunha xente sí, pero tamén hai moita xente que reside realmente no rural e que se vai a ver beneficiada. Tampouco estamos falando de cantidades tan grandes, é dicir, que a mellor nunha deducción de 1000 euros che reduzan 200, tampouco é nada do outro mundo. Entón, sí que creo que hai que pensalo e despois tamén decir, sempre estamos con as clases altas, que as clases altas tamén viven no rural e viven no ámbito urbano, eso depende un pouco das preferencias de vida de cada un. Pero eu penso que non estamos buscando paraísos fiscais, porque un paraíso fiscal é no que non hai ningún tipo de tributo, entendo eu, pero que en este caso simplemente é un guiño cara ao rural para que se está levando a cabo en outras provincias dende o 2022, porque nós imos ser diferentes e nós temos casuísticas moi similares. É basicamente o que estamos pedindo. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Non. Bueno, eu simplemente dúas cousas. María, deducir impostos ou bonificar impostos non será a panacea, pero desde logo tampouco é un castigo, é dicir, pagar menos nunca non será, ao mellor non é sinónimo de atraer grandes masas de poboación, pero sin duda ninguna, bueno, que sempre é mellor que aumentalos, eso está claro. E entre paraísos fiscales, que non paraísos fiscales estritamente, senón alivios fiscales ou refugios climáticos fiscales, e infernos fiscales, que é o que nos está levando, pois eu prefiero un refugio climático fiscal. É dicir, unha deducción, non unha eliminación, que estamos de acordo que os servicios sosteñense sobre os tributos, pero desde logo a deriva que levamos na presión fiscal tampouco creo que sea a máis acertada para eso. Entón eu xa digo, paraísos ningúns, porque temos un estado de benestar que temos que manter e, por lo tanto, que sosteñer, mellor dito. Pero tamén non a calquera costa, tamén temos que ser eficientes. Bueno, pois dito isto vamos a votar, non? A favor? Podría votar que Teruel existe, non? Sodes medios para... A 7.000, vale. 7.000, bueno, pois vale. Os demais entendo que se reservan o voto, vale. Moi ben. Mocións de urxencia non hai, e rogo se preguntas. Nesta non hai, non? Pois moitas gracias, queda rematada esta comisión.
5. A ver, sí. Venga, vamos ca Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. Na mesma, o primeiro punto, como sempre, a aprobación da acta da sesión anterior correspondente ao 19 de xuño, que entendo que está ok. Na segunda, a corrección de erro no convenio entre a Deputación Provincial de Ourense e a Comunidade de Regantes Nova Limia para subvencionar a viabilidade financiera das actuacións inherentes ao proxecto de mellora para o aproveitamento en regadío das 42 captacións de augas subterráneas na Limia. Tengo a palabra Rosendo Fernández. Sí, gracias, presidente. Efectivamente, unha corrección de erro. Habíamos dito do pleno as anualidades do 2024 ao 2031, que 2024 eran 500.000 euros xa transferidos, e resulta que do 2024 son 600.000 euros que son transferidos. Iso leva consigo que da última anualidade do 2031, en vez de 500.000, pois pasa a 400.000, o sea, non hai variación do importe ningún, solamente que cambia a anualidade. Isto ademais é favorable porque quer dicir que xa pagamos 100.000 euros máis, xa están pagados. Vale, perfecto, creo que non hai ningún problema. Democracia? Non. Vale. Perfecto. Bueno, pues entonces votamos. A favor. Vale, pues esto. Home, logo queredes que pague... Vamos a habituar. Igual queredes que paguemos 100.000 euros máis, non crees que non... Dios. Bueno, moi ben. Moción de urxencia non hai. Errogos e preguntas nesta. Sí. Sí. Sí, gracias, presidente, outra vez. Nestes días estamos vendo en diferentes medios que hai varias empresas interesadas en xestionar explotacións mineiras, entre elas a de Penouta en Viana do Bolo. Ten coñecemento oficialmente esta Deputación de tal situación? Ten capacidade para poderlle facer un seguimento aos procesos que se poidan iniciar? Logo, ten a Deputación algún mecanismo para facerlle un seguimento ás actuacións que leven a cabo as empresas, tanto a nivel de compromiso coa comarca como a nivel medioambiental? Moitas gracias. Coñecemento? Non, por menos de presidencia. Non ten ningún coñecemento, ninguna comunicación oficial de ninguna... Eu vin o mesmo que vostede na prensa, non? Pero coñecemento aquí nadie nos transmitiu. Tamén é certo que non temos competencias, e non teñen por que transmitirnos, ni pedirnos ninguna autorización, normalmente, salvo que alinde que afecta a unha vía provincial ou alguna cuestión deste tipo, pero non é o caso. Temos capacidade de seguimento? Home, eu tanto a capacidade de seguimento, de control como de seguimento, o que a capacidade de controlar os compromisos aos que se chegue. Obviamente non sei se tenemos capacidade, pero o que temos é vontade. Evidentemente, se hai compromisos con a xente dos diferentes pobos que se levan a cabo estas actividades que resulten beneficiosos para a poboación, desde logo, tenemos vontade, por tanto, entendo que tamén tenemos capacidade, non? E do resto, a última cadena, o de seguimento. Tanto a nivel compromiso que poidan adquirir coa comarca como a nivel medioambiental, que é o caso. A nivel medioambiental, evidentemente, nós non temos a competencia, pero, obviamente, si, o que lle digo, temos a vontade de que se cumpla eu creo que co medio ambiente, pero é que eu este tema xo temos falar máis veces, non? Eu creo que é unha cuestión de que estas alturas eu creo que nadie, ninguna persona sensata, menos estamos aquí, temos todos por sensatos, creo que nadie vai a permitir ninguna aberración medioambiental. É dicir, primeiro porque a lei marca a normativa europea na que nos movemos, o marco europeo no que nos movemos é o máis exigente do mundo, e, por tanto, nos impón as obrigas que temos que cumprir. E, por outra parte, creo que temos a formación, a vontade e a intención para que, se temos un tesouro que é a nosa terra, evidentemente aproveitemos todas as oportunidades para o desenvolvemento da mesma. Eu teño claro que se hai oportunidades para desenvolver a mesma, sí, pero, bueno, non a calquera precio, e o precio, o primeiro que hai que respetar, evidentemente, é a legalidade vixente, por tanto, vontade, sí. De acordo? Seguramente nese camiño nos encontramos todos. Algo cousa máis? Non.
Vamos ca última das comisións previstas para o día de hoxe, Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Teño que dar conta de... Hai unha moción de democracia sana presentada fora do orden do día, temos que, ou fora de prazo, vamos, e temos que decidir sobre a admisión ou non, sobre a urxencia ou non. Bueno, pero nada, previamente vamos a desenvolver o orden do día. Aprobación da sesión anterior, entendo que ok. Moción do Grupo Socialista para a construción dun pabellón multiusos de Ximnasia e o recoñecemento de Ourense como capital da Ximnasia de Galicia. Ten a palabra Álvaro Vila. Sí, bueno, eu creo que moitos que estamos aquí crecemos, cando éramos cativos e víamos os éxitos da gimnasia a nivel municipal, a nivel de provincia e convivimos e vivimos con eles. E se é verdad que eses éxitos da gimnasia de altísimo nivel son inversamente proporcionais á precariedade e á insuficiencia de instalacións deportivas especializadas para a súa práctica. Neste caso e noutros, pero sobre todo neste caso, cos que contaron ata o día de hoxe. Mais a colaboración do Consello Municipal de Deportes e do Pazo de Deportes Paco Paz, as limitacións e infraestructuras comprometen o desenvolvemento pleno dunha disciplina que precisa de espacios técnicos específicos adaptados ás súas diferentes modalidades. Estas carencias non só afectan o rendimento deportivo dos nosos atletas, senón que tamén limitan as posibilidades de crecemento e expansión da gimnasia. A falta de instalacións aceitadas obriga aos clubs a traballar en condicións infraóptimas, impedindo que o potencial dos nosos gimnastas poden despregarse en toda a súa magnitude. Incluso a veces teñen que sair a pabellóns limítrofes para poder exercer, digamos, a súa actividade. Por todo ello, consideramos que a gimnasia ten que ter unhas instalacións específicas e acordes da súa calidade e que a súa disciplina que practican, e por todo ello traemos os seguintes propostas de acordo a este pleno. Que, o primeiro, que a Diputación asuma un rol de liderazgo na coordinación interinstitucional necesaria para impulsar conjuntamente coa Xunta de Galicia e os concellos afectados a construción definitiva dun novo pabellón multiuso de gimnasia na comarca de Ourense, dotado de tecnificación e características técnicas necesarias para acoller competicións de alto nivel en todas as modalidades gimnásticas. Segundo, que a Diputación de Ourense avalíe as posibilidades de destinar unha partida orzamentaria específica nos próximos orzamentos provinciais para colaborar no financiamento da construción dun novo pabellón de gimnasia, demostrando así o seu compromiso real cun proxecto que beneficia ao conxunto da provincia. Terceiro, que a Diputación de Ourense promova a suscripción dun convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e os concellos afectados que concreten compromisos, prazos e achegas económicas de cada administración para a materialización definitiva deste proxecto, garantindo así a súa viabilidade e execución. E cuarta e última, que a Diputación de Ourense impulse o reconocemento oficial de Ourense como capital da gimnasia de Galicia mediante das instancias autonómicas e nacionais correspondentes para reflectir a realidade deportiva da provincia e potenciar a súa posición como destino de turismo deportivo, contribuindo así á promoción económica provincial a través do deporte. Venga. Vamos a diferentes grupos. Democracia? Non. Depois desenvolven a súa, non? Moi ben. Venga. Bueno, dunha moción moi similar a esta falamos no pleno do Concello hai escasamente unha semana. Nos apoiamos esa moción do Partido Socialista. Facíamos unha matización ao respecto de se a Diputación ten que poñer cartos para construir un polideportivo multifuncional, non? Outra cousa distinta é a colaboración da Diputación na ubicación dese pabillón que tal e como se plantexaba na moción que traía o Partido Socialista a nivel municipal en Ourense era na finca Santa Mariña, porque aí xa había un proxecto desde fai 10 anos, cando, por certo, a Concellaría de Deportes recaía sobre no Bloque Nacionalista Galego e que ao final non se executou, co cal parecenos correcto o plantexamento que fai o Partido Socialista de que a Diputación asuma un rol de liderazgo, parecenos correcto, pero a ver, eu creo que a nivel económico as competencias en todo isto son de quen son e quen debería abordalo
máis alá de que efectivamente ten que ser a Xunta de Galicia, pois, bueno, pode haber aportacións tamén do Estado, non? Eu creo que por aí deberíamos ir, non? Co cal, inda que nós faremos unha reserva de voto, despois xa miraremos como encaixamos todo isto ca moción que presenta a Democracia Ourensana, pois o que é evidente é que esa infraestructura é moi necesaria. Bueno, aquí plantéxase no entorno da comarca de Ourense, nós pensamos que tamén é así, non? Bueno, pois nada máis, reservaremos o voto, pero supoño que daqui a lá chegaremos a un acordo para votar a favor. Patricia Torres por PP. Bueno, nós aquí imos facer reserva de voto para velo con calma, porque ademais tamén hai outra moción, bueno, que comentou o presidente, entonces vámoslo ver pormenorizadamente e debatiremos no pleno. Moi ben, pero aquí eu creo que hai que matizar unhas cousas. Primeiro, non é o mismo, creo que entendo que a aportación, e ademais, como falou acertadamente o señor Puga, non é o mismo que sexa comarcal, que se ubique fora de Ourense, en donde tería fora do Concello de Ourense, non? En donde tería máis sentido que efectivamente, porque serían, se fóramos a unha ubicación fora do Concello de Ourense, que eu non vexo, porque o 90% ou 80%, non sei, é unha forma de falar, dos gimnastas está na capital, non están en ningún concello dos limítrofes, nin de lexos, é dicir, eu creo que a ubicación, por pura lógica, ten que ser na capital, penso eu, creo que con lógica, non? Entonces, si falamos de construir un pabillón específico de gimnasia na capital, en Ourense, evidentemente quen debería lideralo debería ser o titular, quen fora, que sería o Concello de Ourense. Outra cousa, e aí non é escurrir o bulto, outra cousa é que efectivamente tanto a Diputación, como saben, creo que de sempre, pero dende logo isto se facíamos un balance de 2 anos, non? E creo que o balance no ámbito deportivo resiste bastante ben calquera estudio, non? O investimento que levamos feito en deportes, en infraestructuras, e tamén en actividades, pero creo que resiste, por suposto, que a Diputación de Ourense estaría disposta, na medida das súas posibilidades, e de acordo cos porcentaxes que se establezcan, a facer unha aportación, evidentemente, ao Concello de Ourense para a construción dunha infraestructura que iba a beneficiar aos gimnastas de todo viñeran de onde viñeran. Vale, e por suposto entendo que evidentemente a Xunta de Galicia como titular tamén da competencia en materia deportiva, tamén estou seguro que igual que fixo xa aportacións ao pabellón dos Remedios, igual que fixo xa aportacións ao campo de fútbol do Couto, máis ou menos criticadas ou que sei, pero eran aportacións en definitiva importantes. No caso do campo do Couto é unha instalación DIL, efectivamente, pero no caso do pabellón dos Remedios é unha instalación municipal do Concello de Ourense, e por lo tanto é unha aportación que se lle fai aí. Eu creo que debemos levala por esta vía, é dicir, primeiro, a ubicación eu entendo que debería ser Ourense, se vámonos para a comarca, non o vexo, verdad? Non, eu ofrezo terrenos enseguida, claro, non é eso, porque seguramente doña Marta tamén, e seguramente Álvaro tamén nos ofrecería tal, pero non é eso, non vamos levar unha ubicación, algo fora da capital que cando está aí que o 80 ou 90% da xente, non. En ese caso, eu que levaría sería o Concello de Ourense, que propoña, evidentemente, a un pabillón e que nos sentemos todos a ver as aportacións que podemos facer. Desde logo, esta Diputación está disposta dentro das súas posibilidades a colaborar e creo que ningún grupo dos que estamos aquí vamos a negar esa colaboración. Outra cousa que se pretende que fagamos un pabellón nós, vale, a Diputación, entendo que non, pero colaborar por suposto que sí. De acordo? Sí, dou matices. Non, digo, dou matices a ambos dos grupos, porque é que o que estades, digamos, dicindo é o que está na moción. É dicir, por unha parte, o punto terceiro dice que a Diputación de Ourense aprobou a suscripción dun convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e os concellos afectados. É dicir, non pretendemos en ningún momento que a Diputación faga máis do que lle corresponde. É dicir, indudablemente, da mesma forma que está colaborando noutras instalacións deportivas, vésase campo de fútbol, vésase parque de Pere, o sea, de parque tecnolóxico, etcétera, etcétera,
que faga exactamente o mesmo, un punto de colaboración entre os concellos, ou o concello que sexa, a Xunta de Galicia e a Diputación. E, por outro lado, cando falamos da comarca de Ourense, Ourense é da comarca de Ourense, Ourense cidade. É dicir, non estamos excluindo a que sea na capital de Ourense. Tampouco estamos dicindo que sea na capital de Ourense. Pero, como queremos facer amplia para buscar o consenso, tampouco estamos excluindo. E recordo que hai concellos aquí representados, como pode ser San Cibrao, Pereiro ou incluso Barbadás, que teñen lenguas do concello que prácticamente son parte do concello de Ourense, é dicir, que podía ser unha ubicación, pero non estamos limitando en absoluto a ubicación, en absoluto. Pero se deixamos aberta as distintas posibilidades. E a financiación é exactamente igual, é dicir, realmente colaboración. O que si pedimos da Diputación é que sea a que tutele esa iniciativa. Que tutele esa iniciativa e busque esos consensos. Porque se é verdade que o Concello de Ourense, que tiña que haberlo feito, leva moitos anos sin facelo. E sigue levando sin facelo. E sigue obviando para non facelo. Entón, o que pedimos é ese amparo da Diputación de Ourense para que, de alguna forma, se leve a cabo esta necesidade que consideramos de instalacións deportivas para, neste caso, para a gimnasia. Nada máis. Bueno, no, iba por ilusión, pero primero era mellor que non. No, entonces interveño eu. A ver, pero a ver, Álvaro, estamos de acordo, señor portavoz, estamos de acordo, pero, a ver, non é o mismo donde se ubique para determinar o protagonismo da Diputación. Entendo eu. Vamos a ver, se o pabellón se ubica en Ourense, vai ser unha instalación sufragada en Ourense capital, e vai ser unha instalación sufragada fundamentalmente por o Concello de Ourense con unha aportación, non sei, o 50%, 25 e 25 dos demais, o que sea, non é unha forma de falar. Vale, eu entendo que tenga a capacidade suficiente para ir promover precisamente unha instalación que vai a ser DIL. Claro, outra cousa é que decidamos ubicalo en Tabodela, e se decide ubicalo en Tabodela, por exemplo, pues evidentemente o Concello de Tabodela, con todo respeto, o mellor ten a capacidade administrativa, económica, e necesitaría nese caso a tutela da Diputación. Por eso eu digo que non é indiferente donde se ubique. E eu creo, sinceramente, que podemos facer moitas cousas, pero eu creo que o pabellón, estou seguro de que lle interesará ao grupo de goberno do Concello, evidentemente, debería ser promovido por o Concello de Ourense e, por suposto, nese caso, axudado por a Diputación e por a Xunta de Galicia. Pero eu non vexo eu tutelando a construcción dun pabellón para o Concello de Ourense e liderando esa construcción a Diputación. Non o vexo. Ahora, se é para o Concello de Tabodela, San Cibrao ou Barbadás, por non dicir outro, ou de Coles, vamos pasar por outro lado do río, unha vez, pois sí, o viría, pero senón eu sinceramente creo que debería ser que debían promover e nos colaborar, evidentemente colaborar en todos os aspectos técnicos, se se quere, pero sobre todo financeiros, que eu creo que sí, eu estou de acordo en por adiante en investir a Diputación a medida das posibilidades na construcción dun pabellón deste tipo. Sí, só un matiz, en ningún momento, volvo a repetir, é dicir, non desgotamos que sea en Ourense capital, non é a primeira instalación provincial que está no Ourense cidade, en terceiro lugar, poño certa dúda de que cando comenta o señor presidente de que o Concello de Ourense está moi interesado en facer a instalación, porque hasta ahora nunca manifestou esa oportunidade de facer esa instalación. Por eso creo que os grupos políticos da Diputación somos os que temos que estar a que se faga esa instalación. Se o Concello de Ourense recolle o guante, encantado da vida, a Diputación colabora co Concello de Ourense, a Xunta de Galicia colabora co Concello de Ourense, o faga, pero hasta ahora non fixo en ningún momento esa iniciativa e nunca tuvo esa interanza de facelo. Estou de acordo, pero eu seguiré dicindo que neste caso concreto, se falamos dun pabellón general, pode ser, ou dun campo de fútbol, pode ser perfectamente nas aforas, que é unha cousa de uso general. Se falamos de algo tan específico como é gimnasia, eu entendo que onde están 80 ou 90% dos potenciales gimnastas é na capital e onde debería estar ubicado. Bueno, é a miña opinión, que seguramente estará equivocada. Pero, bueno, en todo caso, falará o Concello de Ourense na seguinte moción, e xa nos sacará de dúdas. Vale, vamos a votar, non? A favor? Os demais reservámonos o voto, vale? Porque eu creo que é unha... Moi ben. Bueno, si hai outra moción.
Moción do Grupo Socialista de colaboración dos clubes deportivos para a implantación efectiva do protocolo de protección de nenos e nenas e adolescentes fronte á violencia no deporte. Vale. Quen leva este? Sí. Vale. Gracias, señor presidente. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Vamos a ver, esta é unha moción que eu creo que no pleno se debatirá ampliamente. Creo que é moi interesante porque temos que os clubes deportivos necesitarían implantar este protocolo de protección de nenos, nenas e adolescentes, e creo que teñen moitas dificultades para poder chegar a realizalo, polo que sería interesante que a Diputación pudera colaborar en este xeito. Dentro de tal, as propostas que levamos nos acordo neste caso serían, en primeira, incorporar a ODS ás 2030 accións que favorezcan a implantación da Lei de Protección de Nenos, Nenas e Adolescentes frente á violencia no deporte a través dos obxectivos OD3, 5 e 16. Segundo, desenvolver e implementar plans de formación dirixidas a clubes deportivos en materia de protección de menores no deporte, promovendo a colaboración con especialistas en dereitos da infancia e campañas de sensibilización para pais, adestradores e directivos. Tercera, instar a Xunta de Galicia e os concellos a establecer axudas económicas para clubes deportivos que implementen accións concretas en cumprimento da legislación e valorar que a Diputación provincial poida complementar estas achegas dentro do seu ámbito competencial. E cuarta, establecer mecanismos de avaliación e seguimento da posta en marcha das accións desenvolvidas, asegurando a súa efectividade na práctica e o cumprimento real dos obxectivos de protección da infancia no ámbito deportivo. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Democracia? Non. Venega. Bueno, señores y señoras del Partido Socialista, todo o que está aquí é perfecto. Vale, existen as armas para poder facelo, existe unha lei de protección que se aplicase comitémente solucionaría parte do problema. Pero logo hai unha parte que é imposible de controlar, que son o público e os pais e nais. Ou se determina porlle un bozal, algúns, porque temos miles de exemplos que podemos falar de violencia deportiva que veñe da grada, de onde están, da bancada, onde están os pais, as nais e toda a familia do neno ou nena deportista, sobre todo en deportes de equipo, porque, bueno, non vou a nomear estupideces que se dicen dentro da grada, porque sería darlle máis pulo a esa violencia hacia os nenos e nenas que fan deporte. Entonces, nós estamos a favor, vale, ainda que vamos a facer reserva de voto, claro que estamos a favor, porque se queremos unha adolescencia e unha infancia boa para os críos, para as crianzas, o deporte é unha parte fundamental. Repito, o problema moitas veces non está nos nenos, que tamén, vale, que para eso están as leis e para eso están as propostas de acordo que vostedes presentan. É así, pero nos queda esa última parte, esa... non sei nin como chamalo, bueno, pois a familiaridade dos nenos, ese control da familiaridade que vai a ser, non digo imposible, pero posiblemente moi difícil. Entón, o gallá tuveramos unha ferramenta para podelo facer, pero como non a temos que inventarnos. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí. Nada, neste caso igual que no anterior, pois vamos a reservar o voto, porque ademais chegou onte, queremos vela con calma porque está moi vinculada tamén ao Partido Socialista. Nada máis, gracias. Só unha cousa máis, dicir que aquí, perdón, que a única ferramenta que hai é a educación, pero a educación evidentemente ten que vir da casa. Gracias. Os que educa. Perdón, nada. Aclara, porque a millón... Perdón. Nada, que pensei que como falara, pois me confundíme. Bueno, pois eso, que nos reservamos o voto, como xa dixen antes na anterior intervención, que bueno, vamos a estudiala con calma e ver cal é a posibilidade, vale? Sí.
No, eu dicíalle que a única ferramenta que hai para estas cousas é a educación, evidentemente. Todo o demais pode ser papel mollado. Vale, bueno, se vai unha intervención máis, vamos a favor. Os demais reservamos o voto todos os grupos, vale? Venga. Gracias. Moción de urxencia, consideramos que é unha moción de urxencia, ou debatimos sobre a urxencia a moción de democracia ourensana que chegou fora de plazo e, por lo tanto, se queremos incluíla, temos que votar primeiro a súa urxencia, non, señor secretario? Como queremos que haxa debate e non hai ningún problema, creo que vamos a declarar a urxencia sin ningún problema. Votamos a favor da urxencia? A favor? Debate, Vale, estamos ben. Os debeis unha. Bueno, pois veña. Ten a palabra, neste caso, o portavoz para defenderla. Muchas gracias, buenas tardes. Nada, esta es una moción que, como dijo el señor Puga, ya se debatió en el Concello de Ourense. Aunque parezca en la superficie la misma que la del PSOE, en el fondo es muy, muy distinta, pero hay algo que creo que nos une a todos en común, y es que Ourense, la provincia de Ourense, necesita instalaciones deportivas. En ese sentido, la gran diferencia es cómo lo quieren enfocar los del PSOE o cómo lo queremos enfocar nosotros, que estamos totalmente dispuestos a que cualquier idea que vosotros creéis que pueda mejorar nuestra moción, estamos dispuestos a aceptarla. Y qué decir, nosotros no solamente, al menos desde mi punto de vista, no solo pensamos en el deporte, yo el otro día fui al Campeonato Nacional de Gimnasia Estética y el pabellón estaba lleno a tope. ¿Lleno de quién? Pues de todos los padres, familiares de fuera, de todos los deportistas que vienen a competir y que nos llenan Ourense y pues también que es parte de la provincia. Con lo cual, económicamente, pues Ourense no puede presumir. Cuando hablo de Ourense me refiero a la provincia. Pues no podemos presumir de muchas cosas. No tenemos playa. En verano se vacía mucho. Bueno, los pueblos aún sobreviven. Pues si tenemos un buen complejo deportivo, podemos traer a muchísima gente, a muchísimos turistas y darle una vida que tristemente en verano se nos va. Conclusión, pues la Diputación no tiene que liderar nada. La Diputación sí puede ayudar. Y entre la Xunta de Galicia, el Concello de Ourense, la Diputación y cualquier otro organismo que nos eche una mano, y podemos hacerlo bien. Y si no podemos, pues, ¿cómo es? San Pedro nos lo bendiga, lo que queráis. Muchas gracias. Muchas gracias. Venega. Bueno, xa digo, bueno, ao fin de contas, ainda que a proposta difira do Partido Socialista, o debate ven a ser o mesmo, non? Que sobre a necesidade de infraestructuras deportivas, non? O único que me chama un pouco a atención en esta parte resolutiva no que pedides a creación dunha mesa participada pola Xunta, Diputación e Concello, cousas que en outros momentos temos pedidas, por sempre decides que para que vamos a crear unha mesa que non vai. Pero bueno, neste caso, podería servir, eu creo que ao fin de contas a todos nos gustaría que por consenso, e iso sería o importante, dun xeito ou doutro, se faga un polideportivo multidisciplinar axeitado, porque hai algo que poñedes aquí na moción que é absolutamente certo. Para ter unha infraestructura axeitada para este tipo de gimnasia, hai un factor determinante que é a altura da zona de práctica. E iso require unhas instalacións moi determinadas e non hai adecuadamente. Co cal, non sei se a solución, poñéndonos o xoves que ven no pleno, resulta que imaginemos que aprobamos a do PSOE e tamén aprobamos a de Democracia Ourensana, eu pregúntome, e como faemos? Ao final, como nos poñemos de acordo para que dun xeito ou doutro, en colaboración, se está de acordo a Diputación, se está de acordo o Concello de Ourense, vamos a dar por feito que convencemos a Xunta de Galiza, facámolo, poñámonos de acordo. Entón non sei se é posible incluso acordar entre todos os grupos algo de consenso que nos leve a solicitar unha infraestructura destas características. Eu creo que o Partido Socialista coincide basicamente tamén co que vos plantexades, pero que se faga realidade. Non sei se daqui ao xoves que ven temos capacidade para consensuar unha proposta en conxunto, non sei.
Deixo enriba da mesa. No, son o primeiro, son o primeiro. Ai, Dios mío, estamos... O primeiro. No, é que vamos a ver. É que centremos o tiro, é dicir, que non hai problema absolutamente nenhum, es queremos o pabellón. Pero, bueno, cando tú me dices nunha moción, pero yendo máis allá dun brindis al sol, o sea, que a moción do Partido Socialista é un brindis al sol, moi ben, vale. Por outra parte, que non se trata de que a Diputación tutele, pero o Concello de Ourense non é capaz de levar a iniciativa, como levamos en calquer concello, cando temos un proxecto na cabeza, ou facemos unha memoria valorativa, máis ou menos, tal, e buscamos o diñeiro, a pasta, nas institucións, ou buscamos acordo de colaboración, ca Diputación, ca Xunta, co Ministerio, co Deporte, etc. E agora, que o Grupo Socialista fixo a moción no Concello de Ourense, agora trae aquí toda a historia, moi ben, vale, ben democracia, sí, no, queremos o pabellón, claro que queremos o pabellón, pero impulsa o pabellón que tenes o goberno no Concello de Ourense, caramba. Estou seguro que se vos levades esa iniciativa no Concello de Ourense, estou seguro que tanto o BNG como o Partido Popular como o Partido Socialista se apuntan e apoian. Pero agora, brindis al sol por un lado, a comarca de tal, a Ourense moi ben tal, e a que sexa unha mesa, Diputación, Xunta de Galicia e Concello. Oye, pero alguén ten que levar a iniciativa, alguén ten que tutelar isto, digo eu. Nós teremos a equipa que tutela a Diputación, pero se vos, o Concello de Ourense, estáis encantados de tutelala, venga, presentar proxecto, facer unha memoria valorativa, unha memoria de proxecto e buscar a colaboración entre as distintas institucións, ni máis ni menos. E non lle demos máis voltas ao tema, nada máis, moitas gracias. Sí, vale. De novo... Ai, ostras. Xa quedo iso ao meu grupo sin voz. Bueno, pues perdón, doña Patricia. Non hai caso, non hai caso. Doña Patricia Torres. Non, pois aquí eu penso que un pouco na liña do que dio BNG, se realmente todos queremos que haxa un pabillón, pois busquemos a fórmula de darlle enfoque, obviamente liderado por o Concello, como eso sí que é verdade, os concellos xeralmente cando queremos algo andamos buscando por todos lados ata conseguilo, non? Pero liderado por vos e, lóxicamente, co apoio de outras administracións e co apoio dos grupos, sí que creo que podíamos darlle unha pensada, non? Entón, en vez de ser unha moción sería unha consensuada, non? Conxunta, pode ser? Vale, o presidente. Sí, eu creo que sí. Bueno, non sei se hai que intervenir. Eu un pouco creo que isto aclara ou complementa o debate da moción anterior. Eu creo que, efectivamente, se nos centramos o tiro, como decía Álvaro, centramos o tiro o Puga. Neste caso, nos centramos, creo que ten que ser o único sitio, sinceramente, creo que o único sitio ten que ser onde está a xente. E aquí a xente está en Ourense capital, onde están os 105.000 persoas, non dai 5.000 ou 7.000 por moito que queiramos ser importantes, non? O que é... Bueno, entonces, está aquí, vale, entonces, se temos a ubicación aquí, eu coincido, eu creo que podemos coincidir todos, mellor dito, en que efectivamente o Concello de Ourense ten vontade, e ao final o Concello de Ourense vai a ser o titular de instalación, vai a ser onde se ubique no Concello de Ourense, vai a ser o titular de instalación, porque ainda que lle fagamos aportacións, efectivamente, ao final, a titularidade non vai ser provincial, nin vai ser autonómica, vai ser un pabellón municipal, non? Que é o que estamos dicindo, por lo tanto, il debe liderar. E cando falo de liderar, eu desde logo teño claro. A min, como alcalde, se me ofrecen a posibilidade de ubicar un pabellón e me ofrecen a cofinanciación nos términos que sean, eu primeiro que lle fago é poñerlle o terreno a disposición, que non é unha cousa menor, buscar o terreno axeitado e poñerlle o terreno a disposición, ou chegar a acordos para poñer o terreno a disposición. E logo, mínimamente, o que decía Álvaro, unha memoria valorada ou un anteproxecto que delimite máis ou menos cales son os requerimentos do pabellón e o que vai a costar para saber cantos somos e como tocamos. En términos coloquiales, é dicir, non é o mismo que o pabellón valga 10 millóns de euros, que vale a 5, que vale a 15. Entón, bueno, pues tenemos que saber, efectivamente, se queremos dar pasos, temos que ir nese sentido. Unha, terreno, dous, anteproxecto, sabendo efectivamente o que queremos, o que necesitamos e canto costa, e a partir de aí pois poñernos adiante. Vontade, dende logo, eu compromiso deste grupo, creo que de todos os grupos que estamos aquí, por parte da Diputación, en colaborar efectivamente para que a capital, para que un tercio non, porque ao final por do lado tamén veñe aquí a capital, ou vimos a capital, e entonces realmente estamos falando, como falamos sempre, da área metropolitana de Ourense, que estamos falando de máis da metade
da poboación da provincia, ou da poboación da provincia, porque se sumas os concellos de aquí do lado que a capital, pues, se poñen en máis de 150.000 persoas e, por tanto, estamos na mitade. Bueno, pues, se temos unha infraestructura que pon a 15-20 minutos a mitade da poboación desta provincia, evidentemente a Diputación ten que estar aí, desde logo, e comprométese a estar aí. Pero quen ten que lideralo é o Concello de Ourense, que estou seguro de que máis alá do brindis ao sol vai no liderar. Seguro. Vale, pois a ver se somos capaces de xuntar todo isto e facer unha moción, se vos lles parece, é realmente unha aposta real para fazer unha cousa importante. Por a nosa parte, desde logo, estamos nesa idea. Vale. Ben, sí, perdón, sí. Pues por nosotros creo que totalmente de acuerdo. Lo digo porque la semana pasada se debatió en el Concello de Ourense y desde luego no llegamos a ningún acuerdo. Fue algo que tanto para nuestro concejal de deportes, Aníbal, que creo que entiende deportes, vive el deporte y ama el deporte, pues no se llegó a ningún acuerdo. Si aquí conseguimos llegar a un acuerdo y luego que este acuerdo sirva para algo, por nosotros perfecto. Estamos dispuestos a ceder en todo lo que tengamos que ceder, siempre que vaya en beneficio de los orensanos. Solo quiero decir también que en aquella moción hay que diferenciar lo que es un pabellón para gimnasio, un pabellón multiusos, un pabellón multifuncional y todas estas cuestiones técnicas que sí que habría que discutir y que es lo que yo le decía antes a los del PSOE. Vuestra moción parece que en la superficie es la misma, pero en el fondo es muy distinta. Nada más y muchas gracias. Pois se temos vontade de chegar ao acordo, dialogamos entre todos para intentar chegar a unha proposta seria e realista na que todos estamos de acordo. De acordo, vale. Ben, vamos a... votos a favor? Inicialmente 2, os demais reserva de voto, que non quere dicir voto contrario. Moi ben. Moción de urxencia... Como? Era este, perdón. Se necesito terminar. Errou se preguntas algún? Non, espero que non. Vale, terminada. Moitas gracias a todos.